Estes días de atrás que falei dos sindicatos, eses vídeos descargueinos de TikTok e coloqueinos en YouTube e fixen como unha lista de difusión, unha playlist para telos aí, pero nen os compartín, nin teñen porque non era a miña intención nada, chegar a ningún sitio, senón mesmo deixalos para min. Alguén, nunha das miñas redes sociais, mandoume unha mensaxe privada dicindo, case facendo risa de min, non? Si, está moi ben o que dis, non me acordo ben o que dicía, viña a dicir como que ti non és unha experta. Eu xa non lle contestei. Unha vez máis, deixamos de falar do movemento sindical para falar de quen son eu para falar. E dixo, mira, xa, non contestei e punto. Isto para empezar é moi interesante, porque a idea de que non és unha experta, cando falamos de dereitos laborais, políticas laborais, todo iso que move a sociedade e que permite que vivamos con certa tranquilidade, unha estabilidade laboral, un salario ao xeito, dicir que calquera obreira, calquera proletaria non é unha experta, é dicir quen ten lexitimidade para dicir se a túa situación laboral é boa, mala ou regular. Isto vano falar expertos e ti vaite safando. Deixeino correr, pero hoxe vin unha publicación sobre as dependentas de Inditex e toda esa movilización. Aquí entra unha vez máis o tema sindical. O movemento obreiro, logo o movemento sindical, sí, como esa parte institucionalizada, están aí. E eu teño claro, o que eu vexo na sociedade é que o movemento sindical hoxe estános amosando a loita dentro da funcionariado, función pública, e a loita moi particular de multinacionais. É así, son como algo simbólico. Eu, pareceme ben o que fan as dependentas de Inditex, é o que teñen que facer. Non estou cuestionando iso. Eu estou facendo un pouco unha visión de como funciona a sociedade, vale? Vaia por diante. E todo o que acaden, as dependentas, que o van a acadar, isto é así, todo é unha relea entre elas e a empresa, sí, e os sindicatos están aí, que non sei moito como sirven de organización desto. Pero isto non é unha loita obreira. O que elas consigan aféctalle a elas directamente desde unha multinacional. Nada máis. Non hai unha transformación social. Non hai, non sei, o poder chega e di novas políticas sociais, imos obrigar a todas as empresas a ter estas condicións para as súas traballadoras. Bueno, eu creo que isto que se entende, non hai moita máis volta que darlle. Función pública, moi ben, conseguimos isto. 2, 3, 4 multinacionais e as súas empregadas fan isto. Eu traballo agora mesmo nunha multinacional. E desde esa idea que son crítica, alguén me dixo, xa, pero ti ben que miras por estar aí. Home, non. O de que ia ir vender á Rúa Real pinturas é unha maneira de falar, que eu tamén quero sobrevivir. Mais debemos ser críticas. Precisamente, eu quero estar aí, a outra quere estar aí, o que dixo eu da función pública, todo o mundo quere opositar e todo o mundo quere acceder a eses 4 lugares que si nos permiten estar un pouco mellor. Daquela, isto non é unha loita social, isto é unha loita entre as persoas da sociedade por estar en lugares mellores.
E iso non é transformador. Era isto que quería dicir. Xusto onte eu estaba lendo uns capítulos de Patas arriba de Galeano. Que igual a reflexión, xusto ao lelo e ver isto e vir falando de sindicatos, a cabeza é así. Ela funciona. Porque eu hoxe vino así. Isto é dos anos 90 e fala, por exemplo, nos anos 90, di que en Estados Unidos hai moi pouca desocupación, había. Moita menos que en Europa, vale, di. Pero los nuevos empleos son precarios, mal pagados e sin protección social, vale? Que isto é o que dicía eu hoxe, acceder ao emprego en España, a forma máis habitual é a través dunha empresa de traballo temporal, accedes ao emprego nunha empresa que pola súa forma nunca te vai estabilizar. É dicir, accedes case a unha proba a ver se hai sorte e algún día me estabilizo. E ao mellor vas a unha empresa grande, a veces a unha multinacional, pero ti non accedes cos dereitos dos empregados desa empresa. Estás nunha proba con outras persoas de ETT a ver quen entra. É aquí, vale? O que di, a ver quen entra. Ellos temen que, si non se comportan como es debido, nunca conseguirán trabajo. Se non te comportas como é debido, nesa loita entre persoas da sociedade, igual ti non és quen acaba accedendo á empresa que sí podería estabilizarte. E iso tiene un efecto disciplinario. Autodisciplínaste. Aquí podemos volver a meter a Foucault. Non fai falta que te disciplinen. Falo ti. Porque ti non accedeches ao mercado laboral desa forma que se entendía hai anos. Eu teño o meu traballo. Agora, cando pase un ano, gano dereitos. Cando pasen 2, outros máis dereitos. Non. E hai persoas, que o dicía eu, levan 3, 4 anos nese camiño de autodisciplinarse, comportarse como é debido, a ver se podo estabilizarme. E aquí, que non o vou falar hoxe porque vou pensar, estarían os que consiguen estabilizarse e o seu papel. É a actitude que chegan a coller incluso de cara a esa empresa. E aquí poderíamos falar incluso das baixas. Porque as baixas, que se di, hai moitas baixas, non as collen maiormente as persoas precarias. Pero este xa sería outro tema. Di, solo 1 de cada 10 trabajadores tiene el privilegio de un empleo permanente y a tiempo completo en las 500 empresas norteamericanas de mayor magnitud. De cada 10 nuevos empleos que se ofrecen en Gran Bretaña, 9 son precarios. En Francia, 8 de cada 10. La historia está pegando un salto de 2 siglos, pero hacia atrás. La mayoría de los trabajadores no tiene, en el mundo actual, años 90, estabilidad laboral ni derecho a indemnización por despido. Y la inseguridad laboral derrumba los salarios. 6 de cada 10 norteamericanos están recibiendo salarios inferiores a los salarios de hace un cuarto de siglo. Aunque en estos 25 años la economía de los Estados Unidos ha crecido un 40%. Isto, anos 90, estaba lendo Galeano, Patas arriba, que falaba de Estados Unidos, pero agora vamos pensar como estamos hoxe en España.
É isto. É exactamente isto. No avance social foi sempre a costa das persoas traballadoras. Cando eu vexo todo este movemento sindical, e máis vexo a precariedade que leva a esa autodisciplina. Moito movemento sindical, pero eu non sei as cifras en España, pero anda a andar por aí. Se na túa empresa, e isto é mellor velo así, se na túa empresa estades 10 persoas e só unha ten traballo estable, logo dereitos sociais, de verdade, ti xa podes ver iso aí. A estatística, ademais, non falla. Non precisas buscar datos. Isto é unha realidade. Se das persoas de arredor de ti comezas a ver, home, depende que non vivas nunha endogamia destas, onde todas as persoas, que isto pasa moito na función pública, que eu estiven aí. Claro, todas as persoas son funcionarias e dis, está moi ben a sociedade. Bueno, saíde un pouco a ver, sí, saíde un pouco do voso mundo, pero pódelo ver de arredor de ti. Se o máis das persoas non teñen un traballo estable, que digan, hostia, eu estou ben, logo estánse autodisciplinando porque ao final precisan sobrevivir, isto é unha realidade social. E esas persoas, ademais, eu digo, o movemento sindical non porque pasen, senón por lóxica natural de como funciona o funcionamento dun sindicato, está establecido para loitar polos dereitos dos traballadores nunha realidade que hoxe xa non hai. Non teñen, como mobilizas ti a persoas que non teñen un emprego? Hai moitas persoas que traballan en comercio, como se mobilizan? Poden unirse a estas dependentas de Inditex? Fai sentido? Non fai sentido? Non, é que me chaman, vou cubrir vacacións, despois paro uns meses, despois volvo no Nadal para o reforzo, chámanme unha semana polo día do pai, día da nai, e bueno, vou traballando e sobrevivo. Pero esta persoa, por exemplo, non encaixa no movemento sindical. Enténdese? Eu non digo que estea mal o que fan as dependentas de Inditex, é o que deben facer. Eu o que digo é que temos que mirar como sociedade, darnos conta que a maioría de loitas sociais que vemos, son dunhas poucas persoas no seu contexto particular. E iso non é transformador. E mentras iso pasa, parece, aparentemente, hai moita loita social, pero é superficial. Non hai efecto transformador, non? Na base e na realidade colectiva de todas as persoas. E, na máis, pensemos que é xusto o que temos que facer.